e investimentos municipalistas. Ademais, pois tamén anuncianeivos unha importante novidade no eido da igualdade de cara ao vindeiro 8M. E máis polo miúdo, pois destinaremos 110.000 euros para suministrar illas ecolóxicas de contenedores a 11 concellos da provincia e máis de 1,5 millóns de euros do Plan Máis Provincia para que 13 concellos contraten persoal, afronten gasto corrente e tamén poidan impulsar investimentos. E comenzamos polo primeiro dos asuntos. Hoxe adxudicamos por algo máis de 110.000 euros a suministración de illas ecolóxicas a 11 concellos da provincia de Pontevedra. Será a empresa Vaigar SL, a encargada da instalación destas illas ecolóxicas nos concellos da Guarda, a Illa de Arousa, Catoira, Covelo, Crecente, Fornelos de Montes, Moraña, Oia, Pazos de Borbén, Portas e Vilaboa. Estas illas ecolóxicas contarán con contadores específicos de papel cartón, envases lixeiros, vidro, biorresiduos e restos, e tamén estarán dotadas de paneis de información e contarán con xardiñeiras ornamentadas. Isto xa vos teño comentado en algunha ocasión. Trátase dun proxecto que conta cun orzamento global de 500.000 euros, con fondos europeos, e que é o que se denomina da túa man rural 2. E un venres máis seguimos activando recursos do Plan de Obras e Servicios da Diputación, o Plan Máis Provincia. En total, hoxe aprobamos algo máis de 1,5 millóns de euros que están destinados a 13 concellos. Estes concellos son a Cañiza, a Estrada, a Lama, a Golada, Baiona, Bueu, Crecente, Lalín, Meis, Mos, Portas, Salceda de Caselas e Salvaterra de Miño. Como facemos habitualmente, na nota de prensa que vos mandaremos, irá todo detallado en cada concello. Pero, quero salientar que destos 1,5 millóns de euros tradúcense en 800.000 euros para contratar 57 persoas desempregadas en 6 concellos. E aquí isto é no marco da liña 3 do Plan Máis Provincia destinada á activación do emprego. Logo, 270.000 euros da liña 2, a liña para afrontar gastos de gasto corrente, que están destinados a Lalín, Salceda de Caselas e Salvaterra de Miño. E, por último, da liña 1, a de investimentos, aquí serán preto de 470.000 euros para os concellos de A Cañiza, a Lama, Lalín, Meis, Mos e a Estrada. E con respecto ás achegas de A Cañiza, Meis e unha das que vai para Lalín, compre destacar que aquí vai haber obras que van a estar financiadas ao 100% pola Diputación de Pontevedra. Estas serán grazas ás achegas do Plan Máis Provincia e tamén do PON 2030. Na Cañiza, acondicionaremos e melloraremos a eficiencia enerxética do campo de fútbol de augas férreas cun orzamento de 630.000 euros. No Concello de Meis melloraremos a eficiencia enerxética, a seguridade contra incendios e reformaremos a Escola Infantil de Mosteiro cun orzamento total de 470.000 euros. E no Concello de Lalín impulsaremos a construción do edificio de Carragoso por máis de 740.000 euros. Como ven, seguimos tendendo pontes cos concellos, os datos son claros. O abeiro do Plan Máis Provincia, no que vai de ano, xa temos aprobados máis de 7,5 millóns de euros destinados a concellos de menos de 50.000 habitantes. E vos comentaba, xa fora da orde do día, que quero falar de igualdade co gallo da programación do 8 de marzo. Esta Diputación non vai dar ningún paso atrás en igualdade, pero sí vai abrir as portas para que moita máis xente de todos os eidos sociais se implique e se vexa refletida a súa labor nesta institución. Somos coherentes co que dixemos no comenzo de mandato. Nós non somos revisionistas, están programas, por poñer algúns exemplos que anunciamos recentemente, donde se manteñen ata co mesmo nome. Está unha nova edición do Aquí faltan páxinas, ou o apoio que
que demos tamén a Mulleres que Opinan, un programa que se presentou este mércores. Pero, sen ser revisionistas, non imos renunciar a unha visión da igualdade ampla, aberta e cómplice. É como un espazo, a igualdade de encontro no que todos cabemos, en fronteiras ideolóxicas. Esta é a filosofía que orienta a nosa programación do 8M, que onte presentou a deputada Sandra Bastos. E a isto quero engadir unha novidade máis, porque por primeira vez a Deputación de Pontevedra vai convocar os premios Boas Prácticas en Igualdade. Isto vai a permitir distinguir unhos proxectos executados por persoas físicas ou entidades que reduzan a discriminación, favorezcan a igualdade ou contribúan a eliminar a violencia machista. Haberá catro categorías, dotadas con 3.000 euros de premios para o gañador e 1.000 euros para a CEPSID. Habrá a mellor iniciativa, premio á mellor iniciativa social, á mellor iniciativa cultural, á mellor iniciativa deportiva e á mellor iniciativa educativa. Ademais habrá tamén a concesión de 2 mencións honoríficas sen contía económica a persoas ou entidades cunha trayectoria inapelable a prol da igualdade. Aquí o prazo de solicitude vai a ser de un mes a partir da publicación das bases no boletín oficial da provincia. E xa digo, seguimos traballando neste eido coa expectativa de podervos anunciar novos contidos interesantes en datas moi próximas. Eu, ata aquí, pois era o que tiña a ben comentarvos sobre a Xunta de Goberno que vimos de celebrar no día de hoxe. Non sei se hai algunha pregunta. Bueno, eu aquí se está dicindo estes días moito ese pleno que hai nun lugar da provincia de Pontevedra que ven de celebrar, se está celebrando, pois eu teño que decir que se tivéramos algún ánimo nese sentido, non estaríamos nunha nova edición de aquí faltan páxinas, non estaríamos presentando a 7ª edición de Mulleres que Opinan, que o fixemos o pasado mércores, ou o anuncio que vos facía hoxe, non? O premio de boas prácticas do goberno provincial. Eu, mirade, nunca, xa mo tedes escoitado, non vamos a convertir a igualdade nunha trifulca política. Eso, pois, o quero deixar claro. Nós o que queremos é convertir a igualdade nun espazo onde se reflitan todas as visións e todos os puntos de vista, porque son moitos. Bueno, sabedes que o Pazo de Lourizán era unha instalación da Diputación, se fixo unha transferencia á Xunta de Galicia e eu teño que decir que non estou ao día de todo o que fai a Xunta de Galicia e, efectivamente, coñecín a través dos medios de comunicación que iban a facer ese concurso, pero sen máis. Sinto non poderche contestar ao detalle porque é un procedimento que está fora da Diputación de Pontevedra. Falando de traspasos á Xunta, transferencias de... Bueno, aí hai cuestión, por exemplo, da cidade infantil Príncipe Felipe, que tamén se falou, bueno, aí... Sí. Non sei cal é a... Aí asinamos un protocolo entre a Consellería de Educación e máis a Deputación para avanzar na transferencia dos centros educativos da cidade de Príncipe Felipe. Refiro a parte da rapazada, que decir, a ese punto ainda non... Educación, sí, pero refiro a outra parte. Aí a ese punto ainda non chegamos. É dicir, estamos... Hai alguna postura ao respecto de avanzar no traspaso de transferencia á Xunta das instalacións? Aquí creo que, ademais, con feitos, as vías de colaboración Xunta, Deputación, son unha realidade e aos feitos me remito. Digo e falo cando ahora vimos de asinar un convenio recentemente para de 6 millóns de euros que vai a supoñer unha importante axuda para darlle o volco que queremos a Santa Clara.
veu a Escola de Canteiros, veu o dos centros educativos de Príncipe Felipe. E virán, nos sentaremos para ver outras posibilidades de outros servizos que podan ter encaixe e que permitan, ao final de contas, o mellor funcionamento posible e o maior aproveitamento para as partes beneficiarias. Se o facemos, por exemplo, nos centros educativos, é por todo o interese que ten para a comunidade educativa. Que eso non implica que a Deputación se desentenda de todas as responsabilidades. Non, nós seguiremos estando aí para todo o que podamos contribuir para ofrecer o mellor para os usuarios, e se cando toque Príncipe Felipe, a filosofía e o espírito será o mesmo. O sea, que non desbotar... Non. Príncipe Felipe e outros centros, Bareiro, de Moriscal... Neste clima que hai de diálogo e de entendemento, pois non se descarta absolutamente nada. Pensou xa no nome da próxima vicepresidente, que nos pode dicir? Bueno, nesto tamén creo que xa me descoñecendo algo, eu son dos que, cando chegue ese río, pois trataremos de cruzalo. E aquí todavía non houbo a toma de posesión da que será a persona que sustituya a Marta Fernández Tapias, que será Luisa Sánchez, en canto tome posesión, que está condicionada a recepción da acta por parte da Xunta Electoral, que na ten que emitir, pois logo aí xa decidiremos e faremos todo o que corresponda para seguir avanzando na reestruturación do goberno.